Non sei se hai moito tempo que non van vostedes a un hotel, a unha habitación de hotel. Isto cambiou moito. Antes iba un matrimonio, unha parexa, e había unha cama grande. E agora, mellor, vas un matrimonio, unha parexa, e hai dúas camas pegadas unha a outra. Que xa non vas ao outro lado porque caes polo medio. Xa che quitan a gana de ir para outro lado. Pois de non ver, non vou. Verdad? Iso é terrible, porque tú se vas a un hotel tamén aproveitas para un delicioso, non? Un día que estás ali, non? Claro que sí. E peor que iso aínda é hoteles que agora, que está tamén de moda, que tes a habitación, tes a cama, e poñen o váter e a ducha cun cristal. Que estás dormindo, estás vendo unha persona ali a fogonazos. Vale, que é unha persona que conoces, pero non tanto, que dice, no, eso é diáfano. Non é diáfano, é unha vergüenza. Poñer a ducha aí. Terrible, Claro. Bueno, de eso vamos falar no seguinte sketch. Non entra Eva primeiro, non? Entra Juan Ramón, Non sabe Juan Ramón a sorpresa que lle vamos dar ao acabar o sketch, Está jodido, home. Veña, vamos con un sketch que se sitúa aí, nunha destas habitacións dun hotel, e que nos chamamos Cuñados na Suite. Vamos a ver. Sí? Sí, xa estamos na habitación. Acabamos de chegar. Moncho foi por unha percha para que non se lle arrugara o traxe. Sí, vémonos mañá na iglesia. Bueno, se non estamos na iglesia, estamos tomando vermú. Ata mañá. Vimos a unha boda e collimos hotel. Como vas? Como vas? É que eu tamén flipo se as mulleres van dormir elas solas a unha habitación porque pa madrugar mañá pa ir ver o acueduto. Non haberá acuedutos en Galicia para ver o acueduto en Segovia. Home, non me fastides, por favor. Pero, bueno, fan ben, así madrugan elas, van ver o acueduto, van facer turismo e listo. E logo non había dúas camas. Moncho, ou era unha cama de matrimonio ou dormíamos no coche. Bueno, non pasa nada. É unha noite na máis. Deron xa percha. Deron xa percha. Se non me dan a percha arruga, se mo traxe todo. Vendeite que me deron a percha. Se non mañá pa a boda, arrúgaseme todo. Ahora así, colgo aquí, e meto así aquí dentro e xa está, perfecto. Che vai dicir, dixéronme en recepción que o desayuno é de 7 a 10, vale? De 7 a 10, hai que estar pendiente. Eu digo unha cousa, é o único día do ano que como touciño desayunando é cando vou ao hotel. En unha casa, por exemplo, non tomo touciño, nin panceta, pero no hotel tomo, porque vexo ali e apetece. De 7 a 10, vale? Pero ás 11 non se pode desayunar. Podes ir ás 11:30, pero vanche poñer mala cara. Eles dicen de 7 a 10, vale? Venga, vamos, tampouco anduve mirando os estatutos do hotel. A ver, queres este lado? Eu quero... A mí dame igual este lado que o outro. Poñémonos aquí e listo. Bueno. Esta cama é grande, De canto é? A cama é grande, era de un 50 pasaron a 2. Era de un 50 e pasaron a 2, como o gasoil. Estaban en un 50 e pasaron a 2 tamén. Vale. Moncho, por unha noite non pasa nada. Unha noite non pasa nada, que estamos ben aquí non pasa nada. Agora tamén che digo, unha cousa é unha cousa e outra cousa é outra cousa, Vale, venga, vamos a ver. Non ten por que enterarse, Nige.
Ande va? Ande va? Poñer o pixama. Ponte la batita. No. Va. Tranquilo. Por unha noite non pasa nada, Sí, non pasa nada, basta poñer en pelotas aí, como durmes así perfectamente, que non se ten ningún problema. Vale, venga. Así encima da cama que non... Así non hai que facer mañá, así. Así, estás perfecto. Veña. Que faz? Voume dar un baño antes de dormir. Espido. Espido. No, con roupa, non te jodas. Voume bañar. No e no. Si non me podo poñer en pelotas, ti tampouco. Pero vamos a ver, que a min gustame darme unha auga, que descanso mellor se me baño. Bueno, mañá que non vais a desayunar, fregaste ainda con un cepillo de alambres. A mí dame igual. Venga. Pero comigo delante, no. Bueno, veña, vamos a dormir. Entrou no baño, Va a lavar os dentes ou que? No, os dentes xa os lavei o martes. Vou plantar un pino. Como? Que vou plantar un pino? Onde? Onde o fago na casa, no bate. No. A cara. Basta poñer aí diante de min, mirándome pa a cara aí. Hombre, no. No. O sea, eu vou estar aquí na cama e tú aí pa diante de min, mirándome a cara. Pero que é eso, hombre? Pero a ver, dícelo como Pero si... respétame, Pero joder. dícelo como si fuera a botar un misil. Pero tú non te das cuenta que non hai tabi, que non hai división. Pero a ver... Pero que me poden salpicar, joder. Dios. A ver, Aguanta un pouco. Aguanta pa dentro, joder. que non vou A cagar... miña señora a veces bota 10 días sin ir de vientre e non pasa nada, aguanta un pouco. Pecha a tapa, joder. Pecha a tapa que non sei que me dá ver a levantada. Que non vou cagar mirando todos os ollos, que non son un can, que a mí non me molesta. Pero moléstame a min. Moléstame a min verte facer forza. No. O sea, eu vou estar aquí intentando dormir e a guerra de los Balcanes aí, pa. No, espera, vou chamar a recepción ahora mismo. Sí, non podemos dormir xuntos, é imposible. Oiga, mire, pode vir a 114, que temos aquí un problema. Pasa, está aberto. Hola, moi boas Hola, noites. que tal? Que tal? Necesitan Bueno. algo? Boas noites. O desayuno é de 7 a 10, non? Pero eu ás 10 vou estar dormindo. Podemos desayunar ás 11. Que parte vostede non entende de que o desayuno é de 7 a 10? Acaba de decilo vostede, neso somos totalmente inflexibles, porque viñan jubilaos que xuntaban o desayuno coa cea. Efectivamente. Houbo moitos jubilaos que quedaron 15 días no comedor. Sí. Mira, desayunar da igual, non se preocupe, xa iremos ás 10. Pero queremos dúas habitacións individuales. Pero que vostedes reservaron a 114, porque dixeron que por unha noite... Sí, xa sei que por unha... Pero unha cousa é unha cousa e outra cousa é outra cousa. Este home quere soltar... Quere soltar e eu non podo ver este señor. Non podo. Porque hasta... Hasta me puñeron o váter mirando pa aquí, joder, póñano mirando pa outro lado. Entende? A ver, necesito unha intimidade. Non é seu cuñao. Non é seu cuñao, son familia. Mira que ven non? aí un botones con auga. Moitas gracias. Moitas gracias. Ai. Que decía? Digo que sodes cuñaos, ao final sodes familia. Familia tamén son os Pantoja e non andan con estas mierdas. Non andan con estas mierdas. Andan cagando un diante do outro. Hombre, non.
Pantoja non andan cagando un diante do outro. Podo Ainda non se preguntarlle- falan para canto máis. Eu quero moito ao meu cuñado, eu quero moito, ben, sabes que te quero moito, pero eu non quero ese petardeo aquí, non quero ese petardeo. Perdón, podolle preguntar a vostede que é o que lle molesta tanto a seu cuñado? Que eu faigo de vientre todas as noites. Xa, pero é que non Pero hai... de toda a vida. Xo sei, pero non hai tabica. Lle puñeran algunha división, algo, aunque fora pladur, Vale. pero algo. Un Porque a pouco de... culpa dos seus prejuicios é do arquitecto, non? Efectivamente, aí, Vale. eso pide pladur, diante. Non se preocupe, non pasa nada. Algo diante. Sí. Porque eu non podo ver este señor aí. Vostede séntese tranquilamente, por favor. Xa lle levanto eu a tapa. Aí está. Séntese. Agora síntase vostede libre para votar todo o que necesite. Señorita, Dígame. eu digo yo, de verdade, digo yo de corazón, eu, se pode ser, prefiero dúas habitacións, se pode ser, prefiero dúas habitacións. Pero a ver, usted estaba me dicindo que non había un tabique. Agora mismo usted non está vendo nada. Pero ainda é peor porque eu imagino na cabeza, ainda é peor. Entende? Eu agora non o vexo claro porque está aí a toalla, sabe? Pero eu... No, no, por favor. Por favor, quero outra habitación, por favor, por favor. A ver, Que non me vale, no, non me vale. Non me vale a toalla. é que xa Poñan un tabique, non me vale a toalla. Deme outra habitación, por favor. Eu vou, me veña. expliqueille a seu Hala. cuñado que falei con el por A la teléfono, mierda. expliqueille Cago que en la mare, esta agora era... como me quito esto da cabeza, eu agora. Vámonos, por favor. A ver, cando falei con seu cuñado por teléfono expliqueille que esta era a última habitación. Dame igual, eu quero outra habitación, dame igual, cueste lo que cueste. Me da igual, veña, vamos. Home, a ver, quédanos a suite. Temos unha suite. A suite, Que veña, foi a suite. donde dormeu. Levántatela aí, por favor. Vámonos, por favor. Unha Venga, suite. vámonos, por favor, hombre. Escoíteme, por pican favor. os ollos. Pero que é unha suite donde dormiron Sergio Ramos e Pilar Rubio. Gústame igual, dame igual, non pasa nada. Lavarían as sábanas. Sí, están Bueno, lavadas, pues ya está. perfectas. Eso Pero Venga, vamos. ¡Vamos! Vémonos mañá, cuñado, vémonos mañá no desayuno abaixo arde. a suite leva un suplemento de 3.200 euros. Bueno, a verdad que unha noite... Unha Bueno, noite pois- bótase de calquera maneira. Si non precisan nada máis, Nada eu máis. deixos tranquilamente. Sí. E recorden, mañá o desayuno é de 7 a 10. Boas noites. A ver se chegamos vivos. Venga. Déitate. Déitate. Non me acordei de preguntarlle se Déitate. as... Non quero falar contigo, déitate. Non me acordei Non de me fales. preguntarte Joder, que tío, macho. se as 11 daban un leite con as magdalenas. Tanto follón, xa non teño ganas. Vamos meditar. Vas dormir cas chanclas. Eh? Vas dormir cas chanclas. As zapatillitas. Tampouco me molesta. Bueno, vamos a dormir, vale? Veña. Apaga a luz aí. Boas noites. Te parece que quedou unha fase, non?
Julio. Julio. ¿Qué? Julio. ¿Qué? Mira ¿Qué para queres? arriba. Mira para arriba. Po techo. Sí, Mira para arriba. sí. Hai dous fulanos aí. Oiche. Non ves aí. Hai dous fulanos aí encima, joder. Moncho, como dos fulanos. Somos nós que hai un espello. Ah, é un espello. Oh! Este é un motel de triqui-triqui. Home, serón para que queres un espello de arriba, para apuntar ao ángulo muerto. Home, por favor. Oh. É unha noite. É unha noite, pero É unha noite, pero mocho. unha cousa é unha cousa e outra cousa é outra cousa. Señorita, por favor, da Sí, da 114, por favor, veña aquí outra vez. Pero si Este é un motel, é un motel. Si dixeches que non te importaba dormir Pero comigo... unha cousa é unha cousa, outra cousa é outra cousa. Este é un motel, este é de tinqui-tinqui, isto ten cama de agua. Ha de haber aí chupachus na mesilla de noche. Hola, Ah, sí, que tal? que tal? Pasou algo? Mal. Isto vai de mal en peor. Eu non podo dormir así, non podo dormir. Pero que Non pasou? podo. Vámonos, veña, que eu non podo dormir así, porque isto é terrible. Veña, vámonos de aquí ahora mesmo. Non pode dormir con seu cuñado? Non podo, imposible. Bueno. Probei, intentei, pero Vamos facer unha é cousa, vale? imposible, porque eu que sei. Mira, Unha cousa, non é mal por ti. Pasa que unha cousa é unha cousa e outra cousa é outra cousa. Unha cousa é unha cousa e outra cousa é outra cousa. mira, vamos facer unha cousa. Vai a usted dormir ao meu cuarto. Dorme ali. Agradezco yo. Vale? Agradezco yo. E eu durmo con seu cuñado. E tú non vas dicir nada? Unha cousa é unha cousa e outra cousa é outra cousa.